Carme é a nosa mestra en recuperar saberes. Hola, que tal, como andades? Hoxe imos a ver como podemos comernos as sementes sen ter que sementalas na terra. Xa sei que hai moitas sementes que se comen directamente, as fabas todas, as xudías, os garbanzos, pero hoxe imos comelas en verde. Así que imos aprender a facer xermolos de sementes para ensalada. Tomade nota. A ver que é o que nos fai falta, que xa veredes que é ben pouquiña cousa. Pouca cousa se precisa, como di Carme. Temos que facernos cunhas sementes, neste caso de fiuncho. Un pulverizador con auga. Unha bandexa. E un pano escuro. Carme, imos aló. Ben, imos alá logo, ca lección de hoxe. Que temos que facer? Pois temos que, nunha bandexa, temos que poñer as sementes. Estes, neste caso, son de fiuncho. Ou ben de calquera outra semente que queirades vos facer xermolos dela. Lentellas, fabas, soia, mostarda, cenoura, o que queirades, remolacha, que vos queirades. Esas sementes tedes que telas, lóxicamente, bueno, pues que secaran ben para que sean xerminativas. E que temos que facer? Pois collemos, como se os sementáramos, pero estendidiños, de maneira que nos queden espallados, que non queden todos amoreados, que teñamos así como un campo de sementes. Aí está. Unha vez que as temos estendidas, que precisan as sementes para poder xermonar? Bueno, pois o que precisan é humidade, auga e tamén escuridade, como se estuveran debaixo da terra. Así que nós vamos a poñerlle un pouco de auga, pero con chuvia finiña, que non caia a cachón, como se fora un orballo, simplemente que as humedeza, que logo xa veredes que o que fan é hincharse para abrir e para salir dai o xermolo. E isto é o que llevamos ter que repetir cada certo tempo. Temos que mirar que non estean sequiñas e botarlle auga así con chuvia finiña. Unha vez que as humedecimos, que temos que facerlle agora? Pois o que temos que facer é facer que non teñan luz, como se estuveran debaixo da terra metidas. Ben sinxelo, con un pano, con un cartón, con unha tela gorda, co que queirades. O que vamos ter que facer é tapalas, para que pensen que están debaixo da terriña, que donde elas xerminarían. E agora? Pois agora o que temos é que mantelas en un sitio que teña algo de caloriña. Pero se o poñedes ao pé dunha cociña ou ao pé dun radiador ou simplemente un día que teñades de verán ou primavera, pois así un pouquiño ao sol. Con tal de que estén tapadas, eso sí, que non lle dé a luz. E despois, é moi importante que todos os días hidratedes as sementes, é dicir, que todos os días vaiades a velas e vexades que non están todas secas, porque eso quere dicir que as sementes absorberon a humedade. E se non, nese caso, colledes o pulverizador de novo e volvedes a pulverizarlle auga. En canto tempo imos ter os nosos xermolados? Bueno, pois, dependendo da semente que seña, hai unhas que xerminan moi rapidiño, é o caso, por exemplo, da mostarda, que en 4 días está, ou é o caso, por exemplo, dos grelos, que en 4 días tamén están. Os fiunchos, que a que temos aquí xermolada hoxe, tardan máis ou menos uns 7 días, e dependendo do tipo de especie, máis ou menos. En todo caso, nunca máis de 15 días normalmente, se teñen humedade, temperatura e oscuridade. Ben, pois mirade, aquí temos as diferentes fases dos nosos xermolos para a ensalada. Primeiro, aquí temos as sementes tal cual as apañamos por aí silvestres ou na horta, neste caso fiuncho. Despois, o que acabo de contarvos, recén sementadas e simplemente pulverizadas con auga, para despois poñelas a caloriña e ademais con escuridade. Estas levan xa 4 días e xa podedes comprobar como están xa hinchadiñas a punto xa de romper, a punto xa de xermolar. A seguinte fase que teremos serán estas outras que xa as fixen, neste caso fai unha semana, e que son de mostarda. Por que? Pois porque todas elas quedan riquísimas nas nosas ensaladas. A de mostarda
Védelas? Están xa estupendísimas para usar nas nosas ensaladas. A xente, inda que non teñades terriña, podedes aínda así cultivar os vosos xermolos. Por certo, vaya tamén pos nosos compañeros e compañeras de xermolos de Guitiriz. Vaya nome máis bonito, verdade? Se puxeron xermolos para ensaladas. Así que aproveitade esta delicia vitamínica. Chao! Han estar ben vos eses gromos tan tenros. Imos repasar como se conseguen. Primeiro escollemos as sementes, tendo tino de que estean ben secas para que sexan xerminativas. Estendémolas ben en riba dunha bandexa. Humedecémolas cun pulverizador, como se lles orballase. Tapámolas cun pano escuro para que pensen que están debaixo da terra e poñémolas á caloriña do sol ou cerca dun radiador. Temos que mirar cada día para ver que non sequen. Se é así, hainas que seguir hidratando durante 7 días, que é o tempo que tardan, máis ou menos, en xerminar estas sementes de fiuncho. E xa temos uns xermolos delicados e nutritivos para sorprender coas nosas ensaladas.